Benvidos, benvidos todos a esta nova sesión do ciclo Ciencia Casa. Pois como todos os días, acompáñame Paula Estevez, que a veces está aquí en Baixo. O que imos a falar hoxe é justamente de emerxencia climática, os avisos que vai a dar a natureza. Non podíamos facelo nun día mellor que o Día da Natureza. Non sei se queres comentar algo, Paula. Bueno, antes de nada, hola a todos. Bueno, simplemente comentaros que imos ver un pouco que esta emerxencia climática que estamos a vivir, cales son os síntomas que a natureza está a presentar e que podemos ver tamén a simple vista no noso medio, polo menos. Eu antes de que comezaras quería justamente leer un comunicado que acaba de publicar o Consello de Colexios de Biólogos de España, oficiais, e que justamente dá a entender un pouquiño a realidade na que vivimos. E voume a pasar a ler justamente para non estorbar tanto na presentación. A pandemia xerada polo SARS-CoV-2 serviu para situarnos no sistema natural que compartimos co resto dos seres vivos, incluído os microorganismos, e sensibilizounos sobre os vínculos entre a nosa saúde e a saúde dos ecosistemas, dos que dependemos para a nosa supervivencia. A sociedade pre-Covid altamente tecnificada esquecera esta dependencia e, da man do uso pretendidamente inesgotable da biodiversidade, contemplaba unha visión de dominio ata a domesticación da natureza. Escenario utópico fomentado por sectores profesionais que ven sorprendidos por os fenómenos como a zoonosis ou o cambio climático e as súas secuelas de epidemias, pandemias, inundacións e sequías, prescindindo da necesaria adaptación e convivencia aos ciclos e fenómenos naturais. Justamente despois, e justamente por isto fan este comunicado, falan un pouquiño da estrategia que está a desenvolver nestes días a Unión Europea e o plan de acción para conservar a biodiversidade, que se denomina traer a natureza de novo ás nosas vidas. E dentro deses temas falan de varios, falan da forestación, pero quería salientarme en tres elementos que falan justamente. Por unha parte, a contaminación é outra das principais causas da crise da biodiversidade. Ademais dos efectos nocivos para a saúde e o medio ambiente pola liberación de nutrientes, pesticidas químicos, produtores farmacéuticos e químicos, aguas residuais e residuos sólidos, incluídos os plásticos. A Comisión propón un plan de acción de contaminación cero para o aire, a auga, o chan, e elaborar un conxunto de indicadores para a reducción progresiva da contaminación que permita supervisar os progresos fomentando o tránsito a unha economía circular, con ferramentas como a análise do ciclo da vida e a pegada ambiental dos produtos. Por último, as especies exóticas invasoras fomentan a pérdida da biodiversidade, supoñen un presuicio para a restauración natural dos ecosistemas, xeran danos na economía e facilitan o brote e a propagación de enfermidades infecciosas. O obxectivo é diminuir un 50% o número das especies que xeran maiores ameazas. Este novo escenario require fomentar a investigación e a innovación fundamentada nunha ciencia básica aplicada por profesionais que teñan coñecementos da diversidade biolóxica e da complexidade de interaccións que se xeran entre os ecosistemas e os usos e aproveitamentos humanos dos recursos naturais. No comunicado tocan varios temas ademais, pero é bastante interesante como justamente debido ao que estamos a pasar últimamente, justamente o cambio climático, todo isto, estamos a ter unha maior conciencia dos efectos que poden ter para nós. Vou vos deixar, non nos comentarios, pero posteriormente na descripción, justamente un acceso a todo o comunicado para que o poidades ver. E sen máis, non sei se queres comentar algo disto, Paula, xa te deixo a ti, vale? Sí, bueno, creo que todos somos conscientes do impacto que estamos a ter no medio, como ás veces olvidamos os sensibles que somos aos distintos efectos naturais como poden ser precisamente o tema de virus ou simplemente a nosa dependencia por unha produción de alimentos, como pode ser ou ter aire e auga limpa. Cosas moi simples, pero que creo que estamos a esquecer, moi importante pois retomar a un
desenvolvemento tecnolóxico da civilización que sempre sexa dende o punto de vista sostible. Sí. E tamén aproveito para recordar que moitos destes temas que están tratados justamente neste comunicado, ímolos tratar tamén nos no noso ciclo Ciencia na Casa. Justamente a semana que ven imos falar de especies exóticas invasadas e imos falar justamente de outros temas de aproveitamento sostible e demais. Así que estade atento ás futuras actividades. E xa sen máis, póñote na segunda vista, na visión da presentación para que podas comenzar, vale? Perfecto. Vale? Xa estás, vale? En principio xa estás posta. Perfecto, pois benvidos a todos a esta nova sesión de Ciencia na Casa. Grazas de novo por estar participando tanto con nós. E recordade que ao final desta presentación, que penso que van ser sobre 40 minutiños, espero que un poquinho menos, pois podes facer as vosas preguntas na canle de YouTube ou ben a través do noso email se non tedes agora a oportunidade. Entón, nesta presentación, como vos comentaba, imos falar moi por enriba do que é a situación de emerxencia climática global, para que teñades unha idea aqueles que non a coñecedes en detalle, pero imos centrarnos sobre todo no que son os avisos, os síntomas que está presente na natureza debido a esta emerxencia climática. Entón, a primeira pregunta que teríamos que facer aquí sería que é o cambio climático, non? O cambio climático, digamos que a variación do clima atribuído directa ou indirectamente á nosa actividade, o sea, principalmente a tecnolóxica, dos transportes, a dos sectores da moda, do consumo, que están alterando a composición da atmósfera mundial que se une á propia variabilidade natural do noso clima e que estamos vendo que está a variar dunha forma drástica do que serían as temperaturas normales noutros períodos da historia xeolóxica da nosa Terra. Como podedes ver no gráfico, pois podedes ver que a partir da Revolución Industrial, dende 1800-1790, a temperatura comeza a ascender de forma extraordinariamente evidente xa a partir dos anos 1950 ou marcadísimamente nos 2000 e incrementándose agora nestas novas décadas, non? Entón, cando falamos de cambio climático, unha das cuestións que temos que ter máis destacadas ou de maior importancia neste tema é o efecto invernadoiro. Imagino que todos o conocedes, pero do mesmo xeito que nun invernadoiro natural conseguimos reter a enerxía que nos chega do sol quentar ese espazo para o noso cultivo de plantas e outras diversas funcións, no caso da Terra ocorre exactamente o mesmo. Temos unha atmósfera na que temos unha concentración de certos gases que o que fan é, digamos, en vez de evitar que a enerxía que chega do sol xa disípese cara ao espazo, quede retida nesa fase da atmósfera, o que provoca o quentamento da Terra. Isto que é un proceso natural e positivo e necesario para a vida, o temos vido incrementando de forma case masiva nestes últimos milenios debido á nosa actividade e sobre todo a emisión de certos gases como pode ser o metano, o óxido nitroso e sobre todo o dióxido de carbono, que ademais, como vedes na imaxen, pois teñen unha perdurabilidade no medio moi alta. Entón, ata agora o que ven sido constatado é que no concepto que agrupa aos gases dende 1750, que é o que imos ter en conta a partir de agora durante esta presentación, incrementouse a concentración destes gases, pois no caso do carbono, do CO2, un 31%, no metano ata un 51% nos anos 2000, e outros gases que tamén van a incrementar esa capacidade de reter o calor do noso planeta. Sempre vai estar máis destacado que o resto o carbono de dióxido, ai, Dios mío, isto é fatal, o CO2 polo seu impacto na retención deste calor,
Como vedes agora estamos pois aproximadamente en 413 partes por millón, que é moitísimo. Podes ver aquí a gráfica pois dende os anos 2007 como incrementouse ata agora. Incluso hemos superado algúns dos escenarios que se plantexaban pois nos anos 2000 de que íbamos a alcanzar pois ao mellor 300 e pico partes por millón, pois xa os pasamos bastante de longo. Entón, ademais destes incrementos de gases que están constatados, o que incluso nós, sen ser ou científicos ou como población e civís normais, hemos constatado de forma moi evidente é o incremento da temperatura. É dicir, a media global ascendeu case 1 grado, sobre todo as temperaturas nocturnas, que curioso, pero tamén o número de días nos que hai calor e tamén a frecuencia e gravidade das sequías. O sea, se pensamos en España, podemos pensar no Mediterráneo, no Levante, todos eses casos de sequías moi importantes e tamén, curiosamente, de fenómenos graves de precipitacións. E, por outra parte, diminuíron as precipitacións, sobre todo, como decíamos, no Mediterráneo e, bueno, tamén, sobre todo, no continente africano, en distintas partes. E seguro que vos decatáchedes o descenso de días fríos e con xeada no noso país, que tamén foi bastante palpable. Entón, este gráfico que tedes aquí son temperaturas anómalas para este período de anos nos que estamos comparados cos períodos de inicio industriais e como podedes ver, pois a zona ártica está con aproximadamente 2 grados por encima do normal, pero que non só se está a quentar a propia terra, estás a quentar o propio mar. Podedes ver aquí zonas que teñen temperaturas moi por riba do que debería de ser de forma sen a nosa actividade provocando este efecto de cambio climático. E ademais destes cambios en temperaturas e en concentración de gases, pois tamén temos visto que no último século incrementouse o nivel do mar, que é algo moi preocupante polo seu efecto sobre acuíferos, sobre as zonas costeiras, sobre ecosistemas moi vulnerables como poden ser os manglares ou incluso aquí en España os humedais. E tamén a intensidade e a frecuencia dos fenómenos do Neno, el Niño, máis coñecido, que son todos estes fenómenos de tormentas tropicais que afectan sobre todo o plano ecuatorial e tropical, de ciclóns e intensas choivas, entre outros efectos. E, por suposto, como xa coñeceredes todo, a situación dramática nos polos, sobre todo no xeo ártico, e a coberta xeral de xeo na Terra, é dicir, estamos case sen glaciares, o permafrost estáse a deixar completamente. Entón, estamos a ver unha serie de episodios, de sucesos moi importantes no que vai ser o futuro do noso planeta e de nós mesmos como humanidade. Pensando un poquinho en España, que podemos destacar neste cambio? Pois, bueno, imos ser un dos países europeos máis impactados polo cambio climático, sobre todo na zona sur e no levante de España. Imos ver como a desertificación incrementase moitísimo, como os nosos acuíferos van a verse moi afectados por ese aumento do mar que dicíamos, lugares tan importantes para a nosa economía, para o turismo e para a propia biodiversidade, como os humedais de Doñana, por exemplo. Entón, temos que ter moi en conta todo este tipo de situacións, empezar a aplicar unhas políticas nós mesmos, unas medidas de actuar localmente para intentar mitigar o máximo posible esta situación. Pero dito isto, imos a ir ao grosso desta presentación, que son as sinais da natureza, é dicir, como responden a biodiversidade os ecosistemas ante este cambio climático, que podemos ver agora que este demostrando eses efectos negativos en xeral. Pois podemos dividilo en 3 grupiños, por dicilo así, que serían alteración do ciclo biolóxico dos organismos, alteración da súa distribución xeográfica e, por chamalo de alguna forma, pois os danos directos ou incluso os perigo de extinción que este cambio climático pode provocar neles.
Un dos primeiros exemplos que vos quería presentar é algo que seguro que vos fixachedes en algún momento, que son, por exemplo, as anduriñas. Non sei vos, pero eu en febreiro xa veía diferentes parellas anduriñas voando en medio de Vigo. É dicir, eso non é unha imaxe típica do que sería esa época do ano. Sería moito máis habitual empezar a ver anduriñas e vencellos cara a mediados de primavera, por exemplo, máis entrado o verán. Que é o que está a pasar cos organismos que migran? Pois que debido ao aumento de temperaturas están adiantando este proceso de migración. Inicialmente poderíamos pensar que isto non é algo negativo necesariamente. É dicir, que problema hai porque teñamos antes aquí anduriñas, se para elas o tempo está ben para simplemente vir por aquí. Pero que o que ocorre é que toda, digamos, a rede de organismos ligados, por exemplo, ás anduriñas neste caso, non se están a adaptar ao cambio climático do mesmo xeito. Cada especie vai responder dunha forma diferente e máis, as distintas zonas do planeta están respondendo de distinto xeito ao calentamento global, porque algunhas quentanse máis, outras menos. Entón, o que vamos a ter é un desacompasamento do que os organismos, con, por exemplo, as súas fontes de alimento. É dicir, pode ser que as anduriñas que agora chegan moito antes non atopen aos insectos dos que se alimentan nas cantidades suficientes, ou ben que moitas delas agora mesmo quedan directamente en España durante a época de inverno, sobre todo en Andalucía pola calor, pois tampouco teñan ese remanente de alimento que debería de haber, pois porque neste caso os insectos se poden estar comportando dunha forma distinta. Isto podemos aplicalo pois a moitísimos outros exemplos de especies que poderían encontrarse en perigo ou afectadas negativamente por este adianto das súas migracións ou das migracións dos organismos dos que se alimentan, por exemplo. Pero que isto non só ocorre cos animais, tamén ocorre coas plantas. É dicir, estou segura de que desto tamén vos decatachedes, de que cada vez as floracións das típicas árbores ornamentais que temos nos nosas cidades ou nos nosos povos, como poden ser os magnolios ou as licinias ou os camelios, están a correr moito antes do esperado. Isto tampouco debería de ser malo, pero o problema é que o cambio climático está a correr tan de golpe e aínda por riba temos uns sucesos climatolóxicos tan irregulares que isto está a afectar as plantas. É dicir, é un problema que teñamos un magnolio ou unha planta dedicada á produción de alimentos brotando en xaneiro, cando as semanas, por culpa dunha ola de calor durante unha semana e de repente a semana seguinte pois ter unha xeada fortísima e que todos eses brotes nos que a planta invertiu moitísima enerxía e que estaban protegidos durante o inverno por unhas brácteas agora estén completamente vulnerables. É dicir, van a ter danos importantes nas plantas e isto, por tanto, vaise traducir non só en danos de plantas ornamentais que nos poden importar ou non, aos polinizadores, por suposto, vanlles importar bastante, pero tamén no que é a productividade dos nosos cultivos, dos que dependemos e dos que somos un dos principais produtores de Europa, ademais. Podedes ver aquí o que sería o cálculo de productividade de cultivos agora mesmo, en 2020, e aquí os distintos horizontes, é dicir, os distintos escenarios nos que intentamos pensar cal podería ser o efecto de distintos aumentos de temperatura, en prácticamente todos eles nos vemos moi afectados polo cambio climático, é dicir, estamos falando dunhas perdas de alrededor do 60% das nosas colleitas, e como vedes aínda por riba somos un dos países máis afectados por este impacto climático. Que podemos ter tamén como un síntoma visible do cambio climático? Pois, por exemplo, tamén nestes pasariños e noutras especies, non só a problemática de dispor de alimento, moitas veces crítico antes do inverno, senón que tamén poden ocorrir situacións de competencia debido a ese cambio de temperaturas e aos ciclos biolóxicos de distintas especies. Este é un caso de Gran Bretaña, no que temos un ferreiriño real, é outra especie migratoria que aparece aquí a pobre espichada. O que ocorre aquí, neste exemplo de estudio, sería que nos invernos moi calurosos,
o Ferreiriño ten un pico de poboación a mediados de abril que xusto conecta co adiantamento migratorio deste outro pasariño e, por tanto, empezan a competir polo seu alimento e tamén polos nidos. Entón, isto acaba supondo a morte de unha gran cantidade desta ave migratoria e tamén a competencia do propio Ferreiriño, que vai pasar máis problemas que se isto non ocorrese como pasa nos invernos máis fríos. É dicir, aquí a poboación do noso Ferreiriño empeza moito antes, é un pico máis suave, e a ave migratoria chega un poquinho máis tarde, co cual non hai esa competencia directa e as dúas especies poden sobrevivir sin demasiados problemas. Isto ocorre tamén para outras moitas especies no noso país, que envolven tanto especies vegetais como especies animais. Pero tamén temos que destacar que altérase o crecemento e a cría dos organismos. Eses períodos de crecemento e cría vanse ver xeralmente acelerados ou afectados negativamente para algunhas especies. Pero é moi destacable o caso de especies invasoras, tamén de malas ervas, é dicir, especies que teñen unha gran capacidade de colonizar nichos, de reproducirse moi rápido e que sé que teñen unha maior capacidade de adaptación para este cambio climático tan rápido que está a acontecer e que pode provocar moitos problemas no medio, porque vais a ir desprazando as especies, aínda que as que xa pertecen a ese lugar, pero que teñen unha tasa reproductiva moito máis baixa ou están peores adaptadas a ese cambio climático, e van a empezar a entrar esas especies exóticas, pero tamén especies que estaban máis ou menos reguladas debido á competencia coas especies nativas e que poden empezar a provocar bastantes problemáticas, como pode ser o caso dos áfidos. É dicir, podemos ter, en vez dunha xeración, dúas ou varias nos nosos cultivos, podemos ter algúns mamíferos maior descendencia e, sobre todo, pragas e vectores de pragas, que é algo bastante problemático. Por exemplo, mosquitos, incluso garrapatas, cousas que poden afectar non só o ecosistema, senón directamente a nosa saúde. E aquí hai un exemplo que me gustou moito porque é moi representativo do que é o cambio climático. En África, este último ano, as invasións por as langostas foron as máis graves registradas no último século. E por que pasa isto? Ten algo que ver o cambio climático nesta situación? Pois sí, resulta que África é precisamente un dos países que máis rápido está quentándose. E, ademais disto, os últimos 5 anos foron os máis calurosos deste último século. Co cual, isto, unido a un período de chuvias extraordinario durante os meses de outubro e decembro, que foron sobre 400 veces maiores do normal, fixeron que toda esta poboación de langostas multiplicarase exageradamente e, ao consumir o alimento que tiñan na súa zona, empezaron un proceso de migración masivo. E isto, por suposto, nun país pouco desenvolvido, especialmente afectado polo cambio climático, é gravísimo, en no que nós, en parte, temos certa responsabilidade debido a que os países desenvolvidos somos os que máis estamos a contaminar agora mesmo. Entón, mirade ata que punto chega o noso impacto, que en distintas zonas do globo estánse a provocar situacións gravísimas debido ao aumento das temperaturas. E case como curiosidade, pois o cambio climático tamén pode provocar unha variación do que é o tamaño corporal dos animais. Aquí tedes un estudio no que se viron que os animais terrestres están a disminuir o tamaño do seu corpo precisamente para ser capaces de disipar a calor de forma máis eficiente, mentres que os animais acuáticos aínda non se sabe moi ben por qué, ou a manteñen de forma neutral ou están a aumentala lixeramente. Entón, estes son outros dos efectos deste cambio climático que poderíamos chegar a ver na natureza e que son un dos síntomas deste cambio. Pero outra das situacións máis importantes que están a ocorrer son os desplazamentos das poboacións.
alteración da súa distribución xeográfica. Como sabedes, o cambio climático afecta principalmente a zona ecuatorial do noso planeta, que é onde máis inciden os raios do sol e onde máis se quentan, e, por tanto, as especies están intentando huir desas zonas e marchar cara a outras que sexan máis frías. É dicir, van a intentar subir cara a latitudes máis frescas, en algúns casos, pois directamente a zonas máis montañosas, precisamente pola menor temperatura que teñen. Que pasa? Isto, en principio, para as especies con boa mobilidade, pode ser posible, pero se nunha montaña xa empeza a aumentar a temperatura moito, non temos máis montaña que subir unha vez chegamos ao pico, é dicir, vai haber moitas especies que se encontren nunha trampa da que non poidan sair. Isto vai afectar de forma moi distinta tanto a plantas como a algúns animais. Imos ver agora algúns destes exemplos. Por exemplo, tedes nesta imaxe ao baixo un lince canadiense que depende de zonas con neve, dicir, a súa fisioloxía está totalmente adaptada a andar sobre a neve e a resistir ao frío e a alimentarse desta lebre. Cando teñamos un aumento de temperaturas, o territorio destes linces vai empezar a desplazarse completamente cara ao norte. Vai haber zonas onde ben pola mala adaptación da lebre ou ben porque non hai ese espacio disponible ou ese ecosistema para o lince, podería haber casos de extinción de certas poboacións e incluso que directamente a especie poida estar en perigo ou desaparecer. Aínda máis grave son aquelas especies que dependen de plantas. É dicir, esta mariposa que tedes aquí, tamén americana, a súa eiruga alimentase de follas de roble. Os robles non se moven. É dicir, co cambio tan rápido que estamos a ter, as plantas non teñen tempo de adaptarse e de que haxa un proceso natural de dispersión o suficientemente rápido para que poidan ir avanzando en latitudes, co cual a nosa bolboreta vai marchar moi rápido, pero o lugar a onde chegue non vai a ter estas árbores, co cual estas son unhas das especies máis ameazadas nesta situación de cambio climático. Outro caso tamén preocupante é o caso de diversas enfermidades, por exemplo, Borrelia burgdorferi, que é unha espiroqueta que está dentro dunha garrapata, por dicilo así, agora mesmo estáse a expandir hacia zonas de Canadá, dende Estados Unidos, de onde é originaria, debido ao aumento de temperaturas. Entón, nas próximas décadas, Canadá vai ter un problema de saúde pública moi importante, porque co aumento da temperatura imos ter un desplazamento masivo de poboacións e, por tanto, o aumento das posibilidades deses casos da enfermidade de Lyme, que pode chegar a ser bastante grave. Además desta migración da garrapata, coincide un caso moi curioso, que en toda esta zona americana está a aumentar a humidade, por tanto os robles están a producir máis frutos, hai máis ratos que son portadores destas garrapatas e do mesmo xeito a garrapata tamén pasa a estes cervos, que grazas tamén á cantidade de alimento tamén empeza a haber maior cantidade, co cual é un círculo vicioso no que cada vez temos máis garrapatas e, por tanto, máis risco para a saúde das persoas. Do mesmo xeito podemos pegar no virus do Zika grazas á expansión dos mosquitos, no dengue, no chikungunya, é dicir, moitísimas enfermedades consideradas como tropicais e que agora se están desplazando a zonas nas que non estaban antes, grazas precisamente a que as temperaturas xa son adecuadas para estes vectores que son os mosquitos, pero tamén influen no comportamento do mosquito, que é máis agresivo, precisa alimentarse máis a miúdo, e tamén no que é o período de incubación do propio virus, que isto é tamén bastante curioso, agora que estamos co COVID, pois o tema do calor tamén podería ter esos problemas. Estou segura de que moitos de vos coñecedes que na zona do Levante nos últimos anos a invasión do mosquito tigre está sendo moi importante. Pois aquí xa temos problemas de dengue endóxeno en España, precisamente por a reproducción e a migración desta especie no noso territorio.
E, por outro lado, pois os que tedes mascotas, estou seguro de que tamén coñecedes o caso da leishmania, que hai pois 10, 15 anos era algo moi ocasional e que só se daba na zona de Andalucía e no Levante e que agora mesmo temos en Galicia moitísimos casos, sobre todo na provincia de Ourense, tamén debido a un mosquito que transmite esa enfermidade e que grazas a este aumento de temperaturas pois está podendo chegar ás zonas máis norteñas do noso país, coas implicacións que teñen eso para a saúde das mascotas e tamén, por suposto, para as persoas. Outro detalle moi interesante que poderíamos falar é as poboacións explosivas de certos organismos. O sea, poderíamos falar de que tamén a aparición de mosquitos masiva podería ser moi parecido a isto, pero aquí o que tedes son medusas gigantes no mar de Xapón que están rompendo completamente as redes dos pescadores que proveñen dunha mezcla de unha alteración do seu ciclo reproductivo e tamén de procesos de migración. Debido ao cambio climático e co aumento da temperatura da auga, cada vez está a haber moitísima máis medusa debido ao noso sistema de pesca no que estamos eliminando moitísimos dos seus predadores, están alcanzando uns tamaños completamente desproporcionados, é dicir, son enormes, e aínda por riba están a aparecer moitas floracións de distintas medusas en augas nas que antes non aparecían, como podedes ver aquí. Seguro que vichedes nas noticias moitas veces en verán a aparición de medusas na zona, pois, como sempre, de Levante e do Mediterráneo. Isto débese precisamente a ese aumento de temperaturas das augas. Isto ten, por un lado, o impacto económico na pesca moi importante, un impacto no turismo, pero dende logo tamén nos biomas, nos ecosistemas desas zonas, é dicir, están moi alterados, ter un organismo nunas cantidades tan masivas afectan completamente as cadeas tróficas. Isto sería outro dos síntomas que podemos ver do cambio climático, é dicir, estas explosións de especies que antes non ocorrían e que agora están a aparecer por todo o globo. E por último, xa para rematar esta presentación, que foi bastante rapidiña, ben, non vos mareo moito tempo, sería o esbrancosamento dos corais. Eu penso que este é un dos maiores exemplos do impacto do clima sobre a biodiversidade e os ecosistemas do noso planeta. É dicir, cando pensamos nun coral, nun arrecife, o primeiro que vemos na nosa mente son as cores, son todos os organismos que están aí interaccionando entre eles, a biodiversidade, a riqueza de especies que hai aí. Pero a imaxe que estamos a ver agora en moitísimos sitios é tan dramática como esta. É dicir, eu creo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras e ista, dende logo, é unha mostra da destrucción e do impacto que xa ter este aumento de temperaturas no noso planeta. É dicir, hai vida, hai pouca. A que se debe o esbrancosamento dos corais? Pois, por un lado, hai un impacto moi importante do que é a contaminación dos mares, pero o incremento de temperatura da auga e, por outro lado, tamén a acidificación da mesma, debido á captación de CO2 da atmósfera, está provocando que as algas que están asociadas aos corais, que ao final son organismos moi parecidos ás medusas, estrésense. Entonces decidan abandonar a estrutura esa coralina que estamos acostumadas a ver e prodúcese ese blanqueamento, o que acaba supondo a morte do coral e, por tanto, de toda a rede trófica inmensa que está ligada aos mesmos. E dito isto, xa vimos algúns dos síntomas que estamos a ver nos distintos ecosistemas da nosa terra, incluso de España, como poden afectar aos nosos ecosistemas, decatarnos de que están a ocurrir tan rápido que probablemente moita da biodiversidade que temos, especialmente no noso país, que é moi alta, poida desaparecer, e, por tanto, a necesidade de empezar a colaborar e actuar para evitar que isto siga a pasar. Eso pasa por a nosa pequena acción local, como a reciclar, como a evitar utilizar moito o coche propio e utilizar o transporte público, pero, dende logo, tamén no apoio que demos ás políticas
que estén centradas e concienciadas en intentar limitar esta situación tan grave que estamos a vivir. E dito isto, pois podemos pasar ao turno de preguntas, que non sei se hai alguna. Vamos dar un ratiño para que poidades escribilas. Bueno. Os dous, pero eu non estou falando porque estaba con o micro cerrado, como sempre. Pois, bueno, Vale, Andrés. justamente iso, se tendes algunha consulta sobre a que acaba de comentar Paula sobre esta presentación, podedes deixárnola agora mesmo xa no chat, ou senón despois nos comentarios ou no noso enderezo electrónico podedes poñervos en contacto connosco. Principalmente, agora, como só adotamos facer para facer este pequeno tempo, este bypass, adoitamos presentar as actividades que van a vir a continuación. Pero antes de facelo, justamente o que quería comentarvos é que agora mesmo na descripción tendes acceso a un informe do IPCC, que grupo de investigación que trata justamente os efectos do cambio climático, é justamente o informe que relata os efectos que ten sobre a biodiversidade. É completo, é moi extenso, e nos en parte basámonos nese informe para comentar aquí certos contidos. Entonces agora vou pasar e tamén tendes, perdón, na descripción tendes tamén o comunicado que vos comentei antes Está pasando algo, Paula? ¿Estás ben? Paula? Non me escuta. Bueno, tamén o comunicado que fixo justamente o Consello Xeral de Colexios de Biólogos. E justamente pasamos agora, a continuación, a comentarvos un pouquiño as actividades que veñen a continuación. Por unha parte, a semana que ven faremos justamente unha sesión sobre as invasións biolóxicas, cal é o seu verdadeiro perigo, e imos falar justamente dunha perspectiva técnica, porque é moi común empregar as invasións biolóxicas como un elemento moi mediático, falta unha gran cantidade de rigor a hora de faltar en certos casos de certas invasións. Por outra banda, a semana seguinte, a ver se atopo, estamos aquí, vale? A semana seguinte imos falar dunha cousa que levamos facendo xa uns pouquiños anos, que é justamente xestión micolóxica. Xestión micolóxica forestal sostible. Imos tratar de como se pode justamente tratar o recurso micolóxico dun xeito sostible nos montes e de diferentes perspectivas. Vale? Como sempre, son os venres ás 8:05. Por agora non cambiamos o horario. Esperábamos vos nesta canle. Vou a ver justamente agora se hai algunha pregunta para Paula. Pois, en principio, non hai preguntas, pero Moi comenta... ben, todo moi claro. Vale, sí, xusto. Se non poden facérnoslo las despois. Comenta Adrián Cindre que moi interesante todo e que moitas grazas. Grazas a vos, principalmente, por estar aí apoiando a canle e invitándonos. E sen máis, entonces, despedímonos e vémonos a semana que ven nunha das nosas charlas, vale? Ata logo.